Bueno, aí vamos, chocitos. Hombre, que pasa, chavales? Que a xente non se aguanta, madre mía. Joder, estades excitados, Estaba isto ferviente, estaba me poñendo nervioso, madre mía. Como dixetes ti é a Alameda. É que isto é a Alameda, tío. E ainda que xa facemos o podcast, por na máis. Home, É que ahora por ben. Bueno, xa nos estamos drogando aquí. Bueno, non pasa nada. Oye, non hai unha maneira de que ese chat se vexa exactamente... O que? En plan, que se vai actualizando para baixo solo, sí, non? Sí, pero tamén non temos aquí. Ah, é verdad. Bueno, aquí temos aquí un setup tan profesional que ainda non controlamos. No. Bueno, foi todo un desastre. Subimos o vídeo aí, Sí. saleu a portada en negro. Hai outro canal en Twitch que ten 1000 seguidores que se chama Lume de Carozo. Jodeunos o nombre. É que xogo ao LOL. Sí, É que sí. iso é unha señal. Nah, de locos. Bueno, pero é plata, o sea que tampouco creo que teña No, a verdade é que non. Chuzor bastante delay. Hostia. E escoitase mal, entonces, ou que? Igual é porque están solapados. Pode ser. No, bueno, o tal é dar polo cu. O sea, non... Que va, no. O tal é non respetar. Bueno, vamos dando aí, ou que? Vamos entrando en temas, senón hai que cantar a cousa. Sí. Que tes por aí? Bueno, pois teño aquí uns croquis e tal. E ti, William, notas aí diferencia entre a xente do rural e das vilas? Home, me cago en Dios. Xa entre ti máis eu... Como Ti que- entendía máis eu? Porque ti sabes que tes as dúas partes. Esa raza... Esa raza mezclada, eres así medio cachena, medio rubia. Eu son cruce, pero tiro ao país. Ainda me normal, tamén che digo, Porque Home. de vez en cando sale así o bravío. o rollito, sí. Eu son moi ruralista, Eu, Ti crees? Sí, son, confirmo, Home, Bueno. eu mesmo che meto a erva que che poño o Windows no ordenador, Son unha persona bastante completa. Raza falsa, sí. É que estánme despistando estos aquí. Nah, pero... Hombre, claro que son caucásicos. Búscalle feedback. A min agora vanme cambiar polo negro de Señor de los Anillos, sabías? Van de cambiar polo negro do Señor dos Anillos? Sí, polo rollo de caucásico. A xente Sí, pareceulle mal vante polo quitar. elfo, van quitar o elfo e van poñer a min. Ti que opinas de eso do Señor dos Anillos? A min eu opino que me axuda completamente. Tío. O sea, literalmente hai orcos joder, A che que ver. hai un... Sí que é verdad que eu que sei, se fora basado estrictamente Xa, no nas de libro ou Tolkien. tal, che din, mira, que solo, o sea, os elfos son así, sabes? Non hai elfos negros, pois me poñes un elfo negro. Xa. Pero, a ver, que só aos 5 minutos pasas a tontería, sabes? Rállame cero. Bueno, dalle aí ao tema porque No, pero, joder. xa entramos en... Pero se non tiramos por isto, porque tiro aquí a un tema que teño aquí, o racionalismo na sociedade, que está... Veña, dalle. Hasta ese punto está afectando, sabes? Hasta o contenido que... Sabes? As series, as películas, Sí, sí. a todo. En plan, o de ser políticamente correcto, é que, a ver... Non sei. No God of War novo saleu unha chavala que era negra. Sí, E pero... todo o mundo tamén dicía, pero que coño hacen se está ali, en plan, como en Noruega non hai negros, non sei que. Tío, me cago en Dios, no God of War hai un tipo que é azul. É que... O sea, Joder, pero esta pasa que as cousas reales, rollo, bueno, reales, entre moitas comillas. Pasou falando de videoxogos, pasou co Thor gordo. Rollo, Xa, bueno, sí. é unha peli ou que é iso? Non sei o que é exactamente. Eu que escoitei, No, que van eso sacar é un un- Thor gordo e a xente queixabas un montón, en plan, porque Thor está petado, en plan, na mitología nórdica, Thor está como 11 porros, están todos así. Xa, Rollo, xa. non me jodas, en plan, que me estás contando? eso farían Hasta por ese lore punto. de Thor ou por... Porque, joder, agora outro tema que tamén está aí na palestra é a gordofobia, non sei que, tal. Sí, de feito, escoitei que volven a poñer as modelos hiperdelgadas, que está Kim Kardashian outra vez sacándose cu, tetas, e un pouco de todo. Pero Non porque... sei se o biches, que porque se leva outra vez a estar moi delgado. Anoréxico. Sí, que sí. Cago en Dios, estou jodido, Ten macho. mala- A min a vida agárrame pola pechera e non me solta, hostia. Buah, a veces é que che ten o brazo Cago collidísimo, en Dios, tío, que eu moito sufro, E tou chei veña chuzor, dalle, anímate, tal, Nah, un pouco mola, chus al seu, ese así, o picantillo. De estar aí sempre ao límite do ao da límite salud mental. do legal, aí, sabes? Va, eu literalmente vou chegar aquí un día e vou a ser o puto Jock. O sea, literal, Hostia, mentre non me mates, que Eu estamos vou ser feliz, jodidos. tío. Vou marchar para Ribela, digo sempre, tío, pero... Pero xa estás tardando, tío. A ver, aparte estamos facendo un podcast un pouco, sabes, deste rollo de galego rural e todo o tema. Xa. Tes que ter vacas, tío, tes que ter algo, senón que imos ter explotada a tua abuela ali seguido para sacar as fotos.
É que sacar as non fotos pode das ser, vacas. tío. Despois hai que sacar contenido con tua abuela. Eso non, Oye, tío. miña abuela, cuidado, Bueno, tua abuela podémola traer de tertuliana un día. Miña abuela, cuidado, que é unha puta fenómena. A verdade é que sí que é unha fenómena. Sorprendeume pa ben. Home, Flipas, ten unha retranca, chaval. Sí. Que é moi cojonudo, Eu xe quedaba ali toda a tarde. sí. Bueno, eu ali mirando para a vaca dicindo, tío, se esta ten unhas feituras. É que eu vexo ali e vexo che brillo nos ollos. Entendes? Home, chaval. Sabes, cada un estimula o que a ti estimulan che as vacas grandes. O que non me dá son os cartos, nin as hectáreas, nin hostias, pero sí, moita idea levo diso, Bueno, que a vaca, tío, o sea, literalmente en Galicia. Que fillo de puta este niño. Mellor non lees o chat. Engánchate a la vida. Buah, literalmente, tío. Teño que engancharme á puta vida, Estou facendo un pouco de abuso de sustancias últimamente. Buah, eso é outra. Vas ter algo máis que a vacas en Rivela? Ou como vai ser teu? Oye, pues Xa, dito aquí en directo para que te pillen a tempo. O sea, eu sei uns cuantos cultivos que sacas de unha rentabilidade que, vamos, incomparable. Sí. Bueno, ahora igual che que un día que estábamos falando facer kombucha ou algunha cousa deste estilo. Sí, que así, está de moda, así un ¿no? pouco máis natural, claro. Todo orgánico. Ou cáñamo ou unha merda Hostia, destas así. cáñamo Eso molaba, eso comentaron mo ti. O do Hai cáñamo. unha cooperativa que está así polo... Pero vale para fumar ou... O cáñamo non ten sustancia. Vale pa todo. Dixéramos un día ao profesor da FP, en plan, porque o cáñamo utilízase para sellar tuberías e merdas así. E dixemos, hostia, pero eso fuma, non ten sustancia, joder. A ver, por poder podes fumar todo. Home, sí, eso é o rollo. Hasta... Mítica cooperativa Viva María, tal cual, Buah, flipa, Tío, as cousas de Vai, hai que facer cáñamo unha ribada. molan que te cagas, En plan, a miña nai ten unha mochila de cáñamo e a puta polla. No, eso tío. está guapísimo. Que pasa? Que empezas a che pudrir e despois que botas, sabes? Ah, pero o cáñamo, joder, A mí- era... botaranlle químicos tóxicos para que non coman É as que ao final polillas. ese é o rollo, tío. Vas a Portugal, por exemplo, está cheo de cousas de corcho. Tío, que durabilidade pode ter unha mochila de corcho? En serio, mochilas de corcho. Nunca biches? Rollo, hai mochilas de corcho, tenis de corcho, gorras, carteiras... Gorras de corcho. En plan, home, non sei hasta que punto se lle pega o sol a chuvia aguanta o corcho, sabes? O que che digo? Sí. Home, igual empezan a botar químicos a porrón e xa perde un pouco Xa. a naturalidade toda, non? A gracia do asunto. Hostia, pero que locura, tío, unha gorra de corcho. Que me pillado con eso, Hostia, pero deixeite loco, En serio, nunca... No. Buah. E ti Tío, que, sabes ti como que és un se di tío do mundo... Alcornoque en galego. Sorprendeme. Sobreira. Ah, bueno, sí, joder. Hostia, tío, pero verme aquí a descubrir o mundo cando o que menor lle chamo é Alcornoque. Xa, bueno. É que non ves, tío, ves que ao final eras aí medio de... Medio de que Tes unha ramallada castellana que igual estabas ali no colegio maior dando ya a cortina para arriba. Buah, tío, que locura. Non me extrañaría verte ali. O peor é que a xente, tío, en plan, cando saleu a noticia do colegio maior e tal, en plan, todo o mundo estaba, buah, que animales, non sei que no siglo XXI, esta é unha puta animalada, me cago en Dios, pero que carallo esperades dos fulanos que van a un puto colegio maior, É a que- universidade privada? A ver, xa un sitio no que están separados hombres de mulleres xa non podes esperar moito. Sí, Eu sí. sinto moito, pero é que sabes, que se traten de usted non creo, Hostia, tío, é que esa xente, joder, a ver, son fillos de empresarios, son prácticamente os Targaryen de Juego de Tronos, aí a endogamia fai moito mal, joder. Mira, están pedindo por aquí que soltes unha random de ornitorrincos. Non me sale. Non che sale ningún. A ver, Que é o único mamífero venenoso, pero quitando. non ten aí como macho solo un espolón chungo Claro, ou un rollo destes. veneno, en plan, é o único mamífero venenoso. En plan, o veneno do ornitorrinco ralentiza o corazón, Ba, estamos de luto, ahora que falamos de animales, tío, non me acordaba o Hostia, tema, non me que recordes, contaches. tío. Morreu un lagarto, chavales. E que hoxe casi non, ao final, Rip en el chat. casi non non facemos o podcast, este tipo estaba fundido, E mira que estábamos a tope, pero veu caído de todo, Hoxe pola mañá dixenlle, bueno, teño que ir falar cos da funeraria para ir pegar pesquelas polas parroquias. Sí. Ao final a plaza chelo entierro para mañán, non? Xa a cousa quedou feita. Ahora xa, bueno, xa está, xa vai alá. Empezaches-me a decir razas aí des que posibles que podías ter, como que me falaras era meu. Bueno, pero ti como eres unha persona moi interesada, dixen, William, igual lo busca en internet. Fijo. Tío, ti eres unha persona, tío, que eres moi receptiva a todo tipo de información, Home, sí. En plan, a veces tío, demais. por exemplo, tío, aquí están os nosos colegas e tal. E Sí. sempre lle paso, tío, tens que escoitar esta canción ou tal, ou bueno, eles dime a mí, tens que ver esta película e tal. Sí. E ao final sempre queda solo neso, porque ni Dios se fai puto caso a nadie. En plan, e ao final o mellor é gastar 30 segundos do teu tempo. Sí. Pero ti falo sempre, ti, porque és unha boa persona. Igual non pensaches que é que disimulo de puta madre. No, porque É despois que digo, comentan, pero igual che digo, esa canción estaba guapa, pero non nin puta idea de como mandaches.
Sería trágico, sería moi trágico. Bueno, entonces tes sería unha personalidade distinta. Cortamos ahora mismo. No, pero en plan, joder. No, joder, pero a ver, tamén porque o que me pasas interesa un mínimo. Xa. A ver, se non me interesa unha mierda, paso totalmente do tema, eu que sei, se me mandas, non sei. Bueno, agora non se me ocurre nada que non me interese. Así, home. A ver, é que o conocimiento é poder, eu literalmente, tío, son, o sea, unha carreira mira, no terei, pero hasta datos de mierda. Sí, hasta cando José pasa 50 vídeos de directos en No, bueno, eu a José sí que non. en Instagram, pues incluso yo vexo, Me cago en Dios, chaval, que persona máis difusa. Ala, este home xa imos banear. Ainda vai que está un moderador aquí, entendes? Porque pero que é que a moderador? mí este tipo de palabras, no, bueno, moderador no, pero alguén que yo explique. Porque pode explicar en persona. Entendes? Sí. Hostia, antes de empezar o streaming dixo, faranos falta un moderador e tal. E dixo-me William, no, joder, van a quitar aquí os nosos colegas. É que eu confiei demasiado nesta xente, pero xa vexo que sodes, bueno, uns fillos de puta. Claro, bueno, non quería dicir así, pero xente venía de ti. Sí, hostia, 15 espectadores, Del barrio millonario como Carlitos Teres. Hombre, a ver, é que nós ao final empezamos isto para facernos ricos, non é... Non temos ningún interés en facer nada. Home, eu ansia de crear contenido audiovisual... Ninguna. Cero. No, cero. Eu carto, sí, pero... É poñer a miña cara aquí, mira a cara de... É que aparte temos, non sei... A mí pega má risa, ver, non sei. Eu como miro para ti... Ainda menos, hostia, verdad? Sí. Temos que invertir a imagen. O sea, cando nos miramos en cámara, está ben, sí. Eu non sei, a mí gustame mirarte, entonces non podo evitar. Ainda que quede mal, teremos que meter outra cámara, facer un cambio de plano. Sí, será o golpe, cando nos empecedes a dar Twitch Prime, compramos máis cámaras, facemos aí cambios, tal. Pagamos ya leche unha Coca-Cola e un bocadillo para que nos veña aquí a editar. A ver se non nos abandona outra vez. Acabame de dar conta de que estamos facendo un Twitch defendendo o galego rural e tal, e temos de fondo unhas follas de eucalipto. Isto é eucalipto? Bueno, eucalipto, é un destes de porrela que pode ser do Ikea, sabes? Pero peor aínda, que é plástico, sabes? Pero non ten que saber nadie. Bueno, ahora sí, pero non ten que saber nadie. Polo eucalipto, a culpa é das empresas, é de Ence. Se non houbera Ence non había tanta oferta de eucalipto. Hostia, puto Ence, É que, tío, literalmente, en plan, Galicia, tío, a súa naturaleza, en plan, está totalmente explotada. 50.000 centrales en cada río. Os montes cheos de eucaliptos, cheos de eólicos, minas. Me cago en Dios, xa está ben, Nunca fixeches un proxecto destos de ir alá a arrancar eucaliptos, ir ao río? Eu fun ao río en plan, a catalogar as especies. Bueno, mira, vexo máis útil iso incluso que... Porque ti crees que ir a arrancar eucaliptos ou algarrobos á beira do río sirve para algo? O que podes arrancar ti nun día? Home, joder, pero me cago en Dios, para arrancar un eucalipto tens que ir co trator ou como arrancas? No, pero vanos cortando e tal. No, pero ademais o eucalipto putada que ten é que reborota. Por eso, o sea, eso non crees que é máis un factor aí psicológico de decir, síntome de puta madre porque fixen un labor social increíble. Que é que sirva para algo? Tío, eu que sei, eu milito. O sea, xa con eso, imagínate. O sea, eu todo o que sea por no que creo, pois non me, sabes, non me amarga... Bueno, facelo. É que non me quería meter en terreno pantanoso, pero molaríame que contaras a anécdota que che pasou. Pero hai unha parte un pouco que sí, é que sí. Bueno, podes sustituir eso por un, que sei, unha personaxe un pouco especial ou un, que sei. Vale, no. Cambiamos de tema, mellor, sí, cambiamos de tema. Bueno, sácame outro temita aí, a ver que trouxeches. Bueno, tío, ahora últimamente que se fala moito da salud mental, eso abrímoslo ahora máis en profundidade. Pero agora empeza a parte seria, non? No, despois abrimos máis en profundidade e tal, pero ahora vouche abrir un melón tal, a nostalgia, tío, é adictiva. Calquer tempo pasado foi mellor. Tío, a nostalgia é exageradamente adictiva. Sí, tío. O sea, voucho poñer nun exemplo que me acaba de pasar hoxe. Bueno, eu ando, o sea, compro e vendo cousas, non? Antiguas e tal. Fixámonos con un escalestri. Entonces, nós en plan traíamos o escalestri no medio de outras cousas. En plan, que ni siquiera importancia lle demos. Pois cheguei a casa, puxime a mirar e tal, a ver os precios e así, e sabes, un coche dos anos 60 deste tamaño, igual, sabes, 250 euros, unha pista 1200, rollo escarallada, e dicía eu,
O sea, hasta que punto tira a nostalgia, tío. O sea, literal, sí. Por que necesitas eso, tío? O sea, necesitas eso na túa vida. Pois non pagas 1.200 euros por unha puta pista escalestre que podes comprar nova, que vai estar moito mellor. Eu na palleira creo que teño unha de cando era un moi pequeno. Hostia, pois se me queres moito, fame un presente. No, eu regalo. Bueno, xa non, home, non. Si, home, sen problema. Ahora queda feísimo, entendes? No. Que si, home, si. No. Despois... Os amigos non se poden apoiar, entendes? Como non se poden apoiar? No, joder. Ese é un error que hai. Eu tío che que pagar máis por ser colega meu, entendes? Pa axudarche a facer así un trueque equivalente. Aquí literalmente eles están flipando. É que aparte, o sea, non pode evitar mirar o chat, ver as gilipolleces e cortarme tío, antes o puto Iago, pues non sei que, nostalgia, sí, da época de Franco. Me cago en Dios. Esta hai que subir a YouTube, payaso. Sí. Ti ves que todos os días é festa. Que podes facer aquí apología do terrorismo? Cago na madre cupa. Aquí literalmente podíamos meter, sabes, os micros de toda esta peña e montar un coloquio. A ver, realmente da igual, porque ao principio, en plan... Sí, a ver, non hai problema. O sea, de momento que nos vai ver estos 15 pringados que hai aquí. Sí. Cancelado, tal cual, macho. Buah, a cultura da cancelación, Buah, a mí me parece terrible, En serio? Sí. Opinas como Arturo Pérez Reverte? Tío, é verdad, joder, en plan, non creo que se debera cancelar. A ver. No, tío. Vamos, a ver, hai que poñer algún límite, un límite en algún sitio, sabes? Se digo, quero salir KM16 aí a Malasaña e empezar a matar joder, xente. no, pero eu creo, pero eso tampouco é a cultura. Bueno, a ver, ao final a cultura da cancelación expresas a túa opinión, sabes? As masas devórante, en plan... Sí, a ver, eu que considero que mentras non sobrepase que vayas contra os dereitos humanos, sabes? Cada un que diga o que salga da polla. Literalmente. Sí, home, a ver. E máis se é nos límites do humor e así, sabes? Eu para min no humor vale prácticamente todo. No, vale todo, tío, en plan, o humor, ti cando faz humor, está claro que é unha brincadeira. Sí. Unha broma, sabes? En plan, que cojones? O sea, é obvio que non o dis en serio, en plan, é que claro que podes facer humor de calquera cousa. Claro. Porque en plan, é que está implícito que non o dis en serio, sabes? Aparte eu son firme defensor de que, o sea, a xente que facemos humor negro, tío, somos os que máis respetamos o que, sabes, o que estamos dicindo. Tío. No sentido de, eu podo estar facendo humor negro de razas minoritarias, bueno, razas etnias minoritarias e tal, é ser o menos racista do mundo, tío. Pero, o sea, ao final facer burla diso é darlle visibilidade tamén. Tío, sabes por que creo que pasa eso? En plan, porque a xente cando está moi segura do que pensa, en plan, de que non pensa desa maneira, en plan, ti podes facer a broma que sea, porque está claro que é que é unha broma, que ten un tono irónico clarísimo, sabes? Claro. Pero porque, en plan, eso facémolo no noso contexto porque nos conocemos, está claro que, sabes, nadie vai dicir unha burrada así. Sí. En plan, queda claro que é irónico. Despois hai xente que se cadra, fai humor negro e dis, tío, onde está o punto de ironía? Claro, que rollo tamén conocer a persona. Hai que permitir, o sea, a facer humor de temas complicados, hai que ter un pouco de background, sabes? Porque conocer a persona, conocer o grupo, porque ti entras nun grupo, sabes, así que de primeiras, se metes unha así de lado, pode ser bastante complicado, podes ter problemas. É que depende, tío, interpretas. Aí aí ti sintes, tío. Se te aparecen un montón de fulanos con fachalecos e mocasíns, empezan a decir que os negros son uns, eu que sei, X, dis, hostia, pois non noto moito aquí a ironía, estoume rayando un pouco. Bueno, que máis? Bueno, temos aquí sentimento de comunidade. William, ti sentiste parte da comunidade do galego? Ti notas Galicia como a túa nazón? Eu sí, o sea, ainda fora de que non... Bueno, xa entramos en territorio político, como hai unha cousa, non? En plan, a ver, full sentimientos. Por full sentimientos síntome moi galego. Cando ven galloso, ojalá veña. O sea, como español non moito, ainda que sempre digo que España como país, fora de política e merdas desas, o sea, España como país mólame que flipas. En plan, o rollo todo que ten cultural, gastronómico e todo, sempre, o sea, sempre digo que me mola, fora dos fallos que teña eso. Xa. Síntome máis galego que español realmente. O sea, é que Galicia pareceme unha esquina aí do mundo da hostia. Sí, é que rollo en todos os sentidos, pareceme increíble. O sea, ten, bueno, a min pásame en plan que, o sea, este sentimento de pertenza a unha comunidade tal, sabes, canto máis pequeno, mellor, porque o sea, eu síntome galego, tal. Sí.
Pero síntome a muerte da provincia de Pontevedra. Claro. Sabes? E despois, bueno, o Concello da Estrada sodes algo recastados, sodes así medio pijos nun... É tal, se canto máis pequeno máis... Xa, pero logo me cago en Dios, dirme Santa Mariña de Ribela. Digo, me cago en Dios, representa, cabrón. Matas, sí. Eu vou á guerra por Santa Mariña de Ribela. É que tal cual, tío. De feito, había un mapa, sabes, que puñía de onde é o sentimento, o sea, que puñía por zonas e preguntábanlle, o sea, onde se consideraban que pertenecían máis en Europa. E claro, puñíanlle se eran máis europeos do país ou xusto do... Sí, da zona, sí, local, sí, porque tampouco, dependendo do país, chamas de unha maneira ou doutra. O sea, que se sentiran europeos poucos. Xa. En plan, porque aparte, o sea, pero sabes, sí que como te sientes europeo, Sí, a ver, claro, pero sientes europeo e se o comparas a nivel mundial, pero ti se che preguntan o que te sintes máis, sempre vas tirar a polo máis pequeno, máis cerca. Ou sí, é raro que dicir que te sintes máis europeo que galego, ou europeo que español, rollo, é raro. Xa, porque que... Sempre tiras máis, porque eu non me quero comparar con un francés. Xa, son máis europeos que nós, que están máis fortes. Non me interesa ese tema, sabes? O sea, ese rollo de pertenza, sabes, a algo local que sea en plan, sabes, canto un... En plan, que ten un rollo como de canto menos xente o conozca tal, máis te sintes parte e tal. Eso... Dios, atrafajo me caen. En plan, pasa con todo, o sea, hasta certo punto, en plan, na música ti cando descubres un grupo novo e o escoita pouca xente e tal, e ti molache a Cristo e tal, molache o doble, porque tes ese sentimento de pertenza a esa comunidade, sabes? Se sodes poucos e tal, logo cando se volve mainstream dis, o sea, mólame e tal, pero ao principio cando eres fanático, o sea, eu creo que é máis fácil ser fanático de, por exemplo, un grupo pequeno, sabes? Que dun grande. En plan, por eso, por dentro da comunidade que hai de fans dese grupo, por exemplo, bueno, digo un grupo de música por poñer un exemplo, sabes? No, pero eu creo que é un exemplo ben posto. De feito, o sea, non che ten pasado de estar en Spotify ou por aí escoitando un grupo eso moi pequeno e que de repente aparece na radio ou calquer rollo destos e hasta parece que te ofende un pouco, dis, me cago en Dios, sabes, tú vas descubrindo eu que parece que escoitas ti solo, sabes, e dis, agora fixose mainstream, jódeche, porque non vas, ti sabes inconscientemente que non vas a ter esa sensación, sabes, de pertenza a unha comunidade pequena, de... E máis tú escoitando algo único, que tal, sabes, sí, que non conoce nadie. Tal cual. Sí. A ver, que ao mesmo tempo é un... O sea, mola, sabes, ver que se fixo famoso en plan de... Pues por si que eran vos. Sí, sabes, ainda teño algo de criterio. Claro, é como sabes? É un feedback positivo, sí, un feedback positivo, literal, sí. Ainda que despois ofende un pouco, pero está ben. E falando de isto de pertenza, sabes, a comunidade ou como te sintes e tal, ti en Galicia, que crees? Que triunfa máis, que hai como comunidade, sabes? Como xente que temos, pois unha cultura, unha lengua en común e tal, que pensas que é unha sociedade que ten un pensamento individualista ou colectivo? Pode repetir a pregunta, porque me acabo de perder moitísimo nun tema que sacaron aquí. Se te estou aburrindo, xa. Pero no. É que literalmente non vou mirar o chat nunca máis, tío. É que vou ter que quitar o chat, porque repíteme a pregunta outra vez, por favor, rapidamente. Ignorar esa voz. O sea, sobre todo isto, sabes? A ver, joder, estamos... Tío, acaba de empezar o streaming, estábamos falando, tal, despois, joder, botamos un rato de charletas, tranquilos. Sí, a ver. De puta madre. Bueno, eso dime e repíteme, por favor. Este tío sinvergüenza está aquí faltando más respeto. Sí. Oye, pues mira, de eso... Isto é boa pregunta, o de que opinas se eres deportista... Bueno, se eres deportista e te ofrecen representar a España ou a Galicia, que eliges? Home, a Galicia, fijo, a España eu pues, non faría porque non teño ese sentimento. No, pero tendo en conta que é un campeonato... Vas ao galego, unhas olimpiadas. No, pero vas ao galego ou europeo. Eu plantearía así. Perdón, vas ao galego ou ao campeonato de España. O campeonato de Galicia ou o campeonato de España, que preferirías? Que escollerías? Pero eu como deportista. Gañarlle a uns cuantos españoles de puta madre. O sea, a ver, eu iría a un campeonato de España, pero que antes que a un campeonato de España pero cadra xa a vez o campeonato galego co campeonato de bueno, que é un europeo que va representando... No, perdón, estou planteando mal. Va representando Galicia nun campeonato de España ou va representando España nun campeonato europeo? E cadran xa a vez. Buah, tío, eso sería moi complicado. Aí xa tería que... Como deportista. Xa, entendo. Porque tens que ter un balance, sabes? O sentimento de representar a Galicia, España ou España ou Europa. Ou a túa proyección profesional. Eu creo que iría con Portugal. Sí.
Hostia, añadimos outra vez Galicia e Portugal, tío, sería bastante increíble. Como o añadir? sea, anexionamos outra vez. Sí. Eu, en plan... Expliqueime como ao carallo, pero No, non no, entendiche. a ver, Sí. eu entendín, supoño que a xente tamén, non? Sí. En plan, joder, eu, tío, de feito en Galicia o rollo este de que, en plan, o ADN do ADN noso, en plan, como que é moi musulmán e tal. Sí. Todo eso é polo intercambio genético que hai entre Galicia Sí. e Portugal. Non é que os moros viñeran a Galicia, sabes? Xa. Bueno, os moros, sona despectivo, non? Pero musulmáns. Iso é por un prexuicio que tes ti xa inculcado Sí. na cabeza. É que non ves, o sea, isto a min é o que me rebenta. A ver, sabes? estamos aquí falando de colegueo, coloquialmente. Claro, serías campeón de España, non de Galicia. A ver, pero en plan, eu que sei, tío, para min vou coller unha birra. Sí. Para min A ver. O mellor de todo é que agora está falando, non estades escoitando. El sigueu tranquilísimo, sabes, cos tema de conversación detrás. Está abrindo unha cerveza dunha marca que non podemos decir porque igual nos debería patrocinar. Claro. Non sei, pero está bastante boa, debería patrocinarnos. Que pregunte. Bueno, xa estou aquí de volta. Aí vamos. De que Tira estaba con eso falando? na xerator, que está dicindo este home? Estamos locos. Boa, a ver se alguén adivina que estou bebendo. Imposible. É imposible. Na puta Mira, vida. é asqueroso. Mira pa aquí. Non é mosto, Ojalá houbera unha cerveza de Ribela. Parece mosto choco. Hostia, que é hasta Isto opaco, o- tío. Sí, sí. Ves? O que? É que Ceroni non defrauda. Que dixo Cerón? Kombucha. Non é kombucha, pero é o Pero que representa. Pero é o que propuxen eu, Tío, representa, sí. eu só conocía kombucha de ver o podcast este de Ignatius Farray con... Vale, alguén nos pode explicar aí que é o kombucha, porque non teño moi claro, A ver, a kombucha é unha bebida rollo... en plan, destas Non tens puta naturales. idea de que é tampouco. Joder, eu Pero sei que vida é unha natural- bebida. Pero a vida natural tamén é cerveza, non te jode, o viño. Non teño Que ten de natural, realmente? Se lle botar fermentos e pos ali a macerar. Os fermentos son bacterias, as bacterias É máis que? naturales. Pero que ten de natural iso? Natural é a agua da chuvia. Ti a cerveza, o proceso polo que pasa a cerveza parece natural. Está amando, home. Que punto é natural e que deixa de ser natural? Vamos entrar en filosofía, xa me cansei. Xa me cansei, vamos entrar na filosofía. A que campo queres aplicar, A calquera. Home, a ver, todo manufacturado. E joder, ao final a kombucha, pues tamén será un produto industrial, non? Ti, nesta cerveza, imagínate. Utilizan... Hostia, a Lara Pantoja é un hongo. Eso é como unha sete, eso é Ah, natural. gas. Ah, por sí. Pero está feita pola man do home. Se a procesou, é natural. Home, natural no, porque eu cando vou polo medio do monte non vexo kombuchas por aí tiradas. Entón, por que che poñen... Porque non leva químicos artificiales, supoño, non? É un engaño todo, non che parece? Xa, vivimos na sociedade do marketing, Buah, sí, é bastante increíble. de Buah, feito. como vende... Iso que... Eu creo que se está un pouco xa controlando algo. Parece a min, rollo. Porque aí atrás poñían rollo calquera cousa bio, podíaslle poñer bio, e a xente colaba e en plan, buah, estás de puta madre, era exactamente a mesma merda, pero, home, seguirá sendo, pero No, non no, me parece. hasta que eran cousas malas. O Atimel, en plan, Sí, sí. claro, metíache un subidón ás defensas e tal, logo parabas de tomarla, baixaban chu crista e enfermabas. Sí, sí. Pois por eso, tens que plantar e ter vacas alá en Ribela, chuzos. Joder, Para facer cousas natural, natural. É o meu soño, joder. Dádenos aí un Prime. Buah, despois que me dera ter unha caixa de cartón de leite que a túa cara. Bah, Así, sería increíble. E ti, sabes, ali... Nah, pero eu leite non vou traballar, eu No. chuleteros. Sí, tamén vale. Vai ser bastante Eu prefiro cruel. incluso. Que opinas do veganismo? Vamos a entrar xa no teu terreno Eu fui pantanoso. un vegetariano. É verdad, non me acordaba desa... Tu veches moitas etapas, Buah, É increíble. que, és unha persona multidisciplinar na vida, pero, sabes, a Hostia, nivel eu- vital... Sí, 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 sí. Eu falo de algunha persona en plan de, buah, vela dun mes para outro, me cago en Dios, e parece que, Sí. que cambiou toda a súa puta vida, pero a verdade é que eu tamén... Tío, te acordas de cando tiña moicano? Era Sí. vegetariano. Como pasaches esa etapa? Bueno, ben, a verdade... Aparte, eres bastante amante das chuletas, de rollos así. Ah, chuleta, no, pero un Bueno, entrecoto ou un solomillo... claro, a ver, máis. por poñer un home, exemplo, Claro, sí, sí, enténdete, sí, eu, a miña carne Nos puñamos gustábame. quisquillos. Gústame porque agora como carne pa diante, vamos, a dolor. Por que decidiches no seu momento volverte vegano? tío, Foi por moda, por presión social, No. porque parecía cho adecuado? Porque me parecía adecuado, tío, o sea, ti ao final vives nunha ciudad, compras a carne nun supermercado, en plan, se Xa. non che parece, o sea, a min eso sí que me sigo parecendo, en plan, a produción animal industrial, pois non me parece ben, sabes?
Bata que pisou as camelias, chaval, literal. O sea, é que ten toda a puta razón do mundo. No, pois foi nunhas santas tapas. Cando volviches? Sí. Hostia, chaval, que locura. Cun pulpo, Ainda Bueno, andabas aí rozando a ilegalidade. Bueno, os pulpos son superinteligentes, En Sí, plan, sí, hai un documental en Netflix que es Lo que el pulpo me enseñó. Sí, está que guai. Rollo que Bueno, tipo, está guai, co non o vin, pulpo pero sí que está guai. Sí, en plan, pero rollo superinteligente. Que logo A o ver. tipo bota 2 días sin ir, chega onde o pulpo está enfadado con él, Tío, se nos Unha poñemos puta a iso é animalada. bastante máis cruel así comer un pulpo que un polo, por exemplo, creo eu. Un polo é como un puto velociraptor. Casi que dá é un gana polo- de comelo, verdad? O sea, dá gana de matalo pero sufrindo. No, joder, eso no. A ver, as galiñas son bonitas, tío, pero ao final é como un lagarto, sabes? O sea, quero dicir, non... Respeto a regatos, totalmente. Respeto máximo. Vou hoxe lá, por certo. Vas ir aos regatos? Vou saludar a nai dun que sabemos nós. Oh. Xa se vai describir. Bueno, o sinto moito. A ver se Pide mo, perdón. a ver se mo perdona. Perdono. Pido disculpas públicamente. Pois, de que estábamos falando? Aí Pasamos está. un pouco de ser vegetarianos, a que? A min costaríame moitísimo. O sea, tamén Non che costa, a min pareceme o Tío, se a podes ver, comer 50.000 mierdas en... pareceme o seguinte paso lógico da humanidade. Na evolución? Sí, da humanidade. No, pois en realidad chegamos aquí hasta aquí por comer carne, en plan. Sí, o no. feito de comer carne foi o que fixo que poderamos desarrollar un sistema nervioso, o sea, máis cerebro. Son consciente deso, pero creo que ou facemos iso ou creo que imos chegar ao veganismo igual creado químicamente, sabes? O sea, artificialmente. O Pode mítico ser tamén, de sí. chuletas que fan agora, en plan, que hai empresas Pero en eso 3D e tal, veremoslo ti eu. pero que os fagan ben. Xa, Eu creo que sí, tío, imos a toda hostia, penso. Xa, tío. Cando Bueno, éramos a non ser que pequenos... ahora xa unha guerra mundial do copón Xa. tardemos un montón de anos en recuperar, senón olvídate. Eu creo que sí, Sí. Buah, é que, tío, de feito, é que a nosa generación é unha locura, tío. Cando éramos pequenos non había móviles. O É sea, que flipa, tío. nós vivimos as putas pesetas, tío. Sí. A ver, Non moito, pero... chamábamos aos colegas polo teléfono fijo. Polo menos ou polo rollo. teléfono fijo, ou Buenos o- días, vai estar non sei que na casa. Ou ir ao telefonillo. Flipa, Pode tío. baixar a xogar. Bueno, é que eu son moi aldeano, tío, non, Xa. non tiña teléfono. Bueno, é unha aldea silvaba dunha casa a outra. Hostia, pero ti vivías no medio do Caurela lá No, joder, pero... por señales de fume ou que, como era aquelo? No, joder, pero chamabas, Solo pasaban os carros das vacas e... Salían á eira e xorbias lixa e pues para lá. Pero está... É que eu, aparte, vivo nunha zona super apartada e non había ningún veciño cerca. Xa. Podía berrar o que me dera a gana. Sí, no, que... É unha aldea solo nos Braus. Despois no inverno tiñame, non sei, levábame carvacas. Tientes recluído. No inverno tamén ibas. Eu iba seguido. A ver, pasaba todos os Braus ali, pero logo todos os fins de semana, navidades, todo eso. Cuntis profundo, chaval, tal cual. Non, Bueno, non é o teu non foi Cuntis. moito Cuntis. Que? Non foi moito Cuntis o teu. No. O máis heavy. Eu, a Onde pasaches a vida dura foi no... A miña casa ancestral está aí, casi enforcarei. Buah, ainda estaba pensando, acordoume outro día o programa este que había na Galega da Casa de 1906. Buah, que programazo, tío. Tío, parecíame hostia. Sí, O sea, sí. eso estaría guai probar a facelo. Non sería increíble. Aparte, Eso patrocinaba unha marca de cervezas moi famosa, non? Porque sí, a que casa de estaba... 1906. Bueno, creo que non había esa cerveza de feito cando había o programa. Pode ser, porque Ainda non Cascoñas... Creo que foi unha casualidade da vida enorme. Pero, creeste capaz de pasar así un mes? 2? Sí, hostia. Sin nada? Pero A ver, como sin nada? Sin nada de nada móvil. tecnológico cero, nin luz. Sobrado. Sin luz. Pero a min... bueno, a ver, claro. Cagar nunha letrina. Eso tampouco. A mí, igual me jodía moitísimo non poder ducharme todos os putos días, así, sabes, de puta Ter que madre. cantar a agua na Claro. cociña ali cunha palangana. Sí, pero o resto... O colchón de palla. Bueno, De palla tamén. non, de follas de millo. De follas de millo. Era os colchóns de follas de millo, Hostia, chaval. pero ti tes unha memoria... Hombre, chaval, eu vin a la... Na casa de 1906 levaron para o reality. De feito, ainda fun hai nada a Portugal, é que, bueno, ao norte de Portugal, que cadra igual que aquí. Os colchóns, o sea, eran deso de como aquí, en plan explicabanos e tal, que eran de follas de millo, e os vos eran de crin de cabalo. Xa, O sí, colchóns enteiros de crin de cabalo, chaval, que locura. Eu vira un vídeo destes de Lethal Crisis e tal, e decía eso, que Buah, un antes- canal de hostias, tío. En plan, que decía que, bueno, non sei, pero non sei que iba a decir, pero eso, que decía que os cabalos antes bravos, os cabalos do monte tiñan Sí. moito valor por eso, porque as crins valían pasta. Creo que ainda pasaron de feito no programa de Calleja, no de Volando Boi últimamente. O sea, o que Que fixeron, dicían o que eso, fixeron que- da rapa que estaba explicando o tío que as crías dos cabalos utilizaban moito para iso.
Está guai ese programa, O do helicóptero. Molaría que te levaran por helicóptero por Rivela e tal, ver as propiedades. No, pois, joder, hectáreas. eu vi na página de Facebook de Rivela e tal que moi mal, que Calleja non sacou nada nin de Rivela, nin de Leiripio, nin de, sabe, ninguna zona así. Pasou polo Castro de Gundián, alá polos Amigas de Castro. Me cago en Dios, pero que foi para outra punta do É concello. que foi dar unha voltaza que flipas. Unha punta a outra, pouco máis. Estuvo pola zona de San Xorxe tamén, creo, ali por un que foi con Chalo do Rejo. Xa, pero na outra punta do concello. Sí, Un están na Umi e outro na Ulla. Sí. O sea, cal dirías ti que é a zona que máis che mola de Galicia, sin... Bueno, iba a decir sin ser a túa, Sin pero ser a igual túa xa non parroquia, é a non? túa. Así unha zona que digas, teñeme que mudar. Allariz mola moito. Malche Allariz. Allariz está guai. Moito. Sí que está guai. O sea, porque... Pero a zona bella, así, a zona que... Claro, calquer ciudad de Unha Galicia que casiña teña de unha pedra, zona aquela. bella, mola a Cristo. Bueno, ao fin, joder, que che iba a preguntar, a de a Rapa, que tal? Lenin Power xa dixo aí, maltrato animal. Maltrato animal. A mí... Baneado, payaso, de aquí os animales pa que No, tal? a mí Mandar patadas. non me parece maltrato animal, De feito, perdónme interesante do programa do Calleja por como explicaban. A ver, o rollo é que, o sea, jódeme un pouco a cabeza. Ten como 2 puntos. Porque que pasa? Que se non fixeran iso, tamén xa non habría cabalos no Sabucedo. Literal, sí. A ver, eu creo que o peor que lle fan a algúns que é marcalos, creo. Que os marcan co ferro quente. Supoño, sí. Despois o resto, ao final, sabes, o de tiralos 5 minutos, cortarlle as screens, en plan, desparasitalos e que arranquen, iso tampouco me parece un maltrato animal de locos, sinceramente. En plan, pareceme peor moito, o sea, ao final comemos un montón de carne a mierdas que é moito peor. Xa, a ver, ao final as bestas métenas ali 2 ou 3 días, ben non pasan porque andan a patadas, súbense, tío. Claro. Súbense por encima delas e tal. Eu creo que ao final 2-3 días no ano compensan o ben que están o resto do ano no monte sueltas. Pero que ao final é fan iso, un negocio, sabes? Unha ganadería Sí. tal, venderán os potros e tal, desparasitan. Eu vexo bastante ben. Non vexo ben, por exemplo, como na tauromaquia, por exemplo, sabes? Hostia, que di, pero no, iso é que é outra se movida, non, sabes, se non facemos as corridas de toros, o toro de Lidia extinguirías, en plan, porque se extinga, joder. Sí, O aí- telo que matar, en plan, Aí ten non ten que sufrir. Ceroni 88, por estar condicionado por algo peor non é que, sabes, é algo mellor. Claro, O sea, é un claro, tema claro. complicado, o sea. Sí. Bueno, eso é verdade, Eso é verdade. Pero bueno, eso tampouco me parece mal. En plan, aparte, o sea, que tampouco podo defendelo ao 100% eso, comendo carne, realmente. Sí, en plan, é un show. Eu creo que é polo puto show, sabes? Sí, en plan, a xente paga o curro, eu vai creo- moitísima xente ao puto curro. E ao final iso é unha forma, un espectáculo, é unha forma de ganar cartos para seguir mantendo os cabalos. Sí. Porque ao final é unha pasta. Sí, Manter no. iso todo. Hostia, eu non fui moitas veces de pequena tal, pero a última vez que fui de grande, bueno, é única. O sea, fomos ali, ademais que, joder, home, respeto máximo pola asociación Rapa das Bestas e tal, pero tardo 2 horas e media ali no puto curro, me cago en Dios, ao final danche ganas de tirarte ti para baixo e cortarlle o puto pelo a todo desde unha puta vez e arrancar, E macho. aparte cun sol da virgen, cun cheiro que non se para, ali de todo, verdad que é bastante Moscas, heavy, tío. é bastante heavy. Sí, a ver, sí que é verdade que igual o máis, non sei se chamarlle humano, porque o menos cruel en vez de facelo así, igual sería pois Unhas sedalas ou No, que sea. cunhas mangas, joder, eso existe, unha manga ganadera. Sabes, Bueno, como os tamén. pasillos estes como por Sí, onde no, van de as feito vacas. teñen que facer as mangas para ir separando os cabalos. Teñen as feitas igual. Ah, xa. Pero, home, sí, así sería bastante máis, o sea, menos cruel. A Rapa o máis cruel que ten é cando vas ali a acampar e a emborracharte, ese sí chaval. que é cruel. Ese sí que é cruel. Ao final a rapa é máis cruel para as persoas que para os animales. Moito A mí máis. É que Digo eu ainda como este ano. E aquí estás, parece milagro. Boa, cala a puta boca. Bueno, este ano ainda foi tranquilo, Fomos tal... O sea, non baixamos casi nada a festa, tovemos ali... Pero deberían rapar a xente. Sabes, Oye, cando pois estar era unha- jodidísimo, era unha que se boa boten ali por riba tú, que te reduzan entre 3, Pero sí que sabes? sería unha boa idea, Se depilen os pelos dos huevos, así un unha peluqueiro, algo, burrada. sabes, así polas coñas, tal. Eu raparía malía. Raparías ti ou raparías unha besta? No, raparía meu, a min a besta, eu non me acerco a unha besta para chupar unha patada. O sea, eu montei a cabalo moitos anos, pero unha desa do monte non. Raparías ti catixeira esa, non? Pois sería picar. Trasquilabas te un pouco. Sí. Ya lo hicieron un año, pode ser, O que? Que te rapaban na rapa. En serio? Bueno, que ao final está todo inventado, non me dá a sensación. A ver, home, é unha campaña de publicidade bastante obvia, non? Raparte na rapa. A ver, sí. Pero bueno, está ben, Antes dixo aí Dani, la mejor zona de Galicia, Porto do Son, Noia.
Eu non son moito de costa, Claro, é que... Se che gusta moito a playa, sí, pero... Eu tampouco escollería zonas de playa. Así que é verdade que son así como as máis espectaculares fotográficamente. Pero para que, tío, para que en verano estar plagado de madrileños e de guiris. Sí, ao final estás petando moito. Creo que está perdendo un pouco a Mariña esencia Lucense mola, porque é menos turística. As rías altas en general son moito menos turísticas, así que conservan ainda un pouco máis eso, pero as rías baixas están tan petadas que creo que xa perderon un pouco, non? Hostia, que Sanxenxo, tío, literalmente a quedar vergonza. Sanxenxo xa non o... level, tío. Xa non é Galicia, creo. É unha colonia de Madrid, sí, é que tal tío, cual, pánico, é terrible, sí que é terrible. Tío, eu traballei de camarero 3 veranos en Sanxenxo e tal, mi madriña que é de Madrid, tío, mira que, o sea, xente de todos os sitios, rollo do País Vasco, de Cataluña. Oín bastante, e vino bastante tamén noutros temas. Buah, tío, pero que é unha locura. Logo din madrileñofobia, tío, non teño culpa de que seades todos atontados. A ver, o que pasa é que a Sanxenxo non van os madrileños de Vallecas, o sea, van xente de moita pasta, que son uns payasos. Igual pasa iso, igual estamos tamén porque ao final pues, topamos con esa xente. É que tamén pasa que hai moitos máis madrileños que de outros sitios, ao final Madrid é moi grande, sabes? Os cañones tamén molan. Sí, sí. Pero sí, o sea, é por eso, o sea, en plan, vai xente de pasta. Tío, se un puto piso en Sanxenxo no Brao, a ti unha semana, tío, 3.000 pavos, o sea, putas locuras así, tío. Home, claro, pero que ao final non está feita... E ao final a lanzada, tío, será unha playa moi grande, pero tampouco... A mí non me mola nada, sinceramente. É unha puta esplanada para que che de polas rodillas, estás a andar 2 kilómetros. Vale, tío, estamos aquí metendo carrapa de revistas con todo un Sanxenxo. Hai que meter un repasito. Nada, hasta... Ao final con máis mainstream, lo vendo. Estamos metendo así con un pouco de todo. Hai que meterse con la gente toda. Bueno, pasamos a analizar un pouco a realidade na que vivimos, a opiosa actualidade. Deixo empezar. Que ti opinas, bueno, iba a estar chopeo, pero... Bueno, vale. É que non sei que vas decir, entonces mellor pregúntame ti, porque senón... Nah, a ver, eu iba a facerche un speech, iba a facer un speech en Ucrania. Buah, tío, fora coñas, de actualidade. Non che parece super chocante que haya unha puta guerra en Europa? O sea, a mí me parece unha locura. Sí, pareceme de feito pero que... bueno, igual é por este rollo mental superior de a somos ver, blancos, tal, non sei que. No, pareceme increíble porque, o sea, levamos como moito tempo sin tela, sabes? Ao nivel, en plan, sempre houve guerras en Europa, en todos lados, sabes? O caso é que agora levamos como un período de paz cercano a nós bastante grande. Entón vémoslo como moi lonxe. En tempo, agora é máis en distancia, porque agora en plan, está en Ucrania, sabes? Súdanos os collóns, pero é bastante peligroso. No, bueno, ademais, tío, que joder, tío, a guerra de Ucrania, mira que en plan como que impacta moito a sociedade, todo o mundo collendo refugiados e non sei que tal. Despois hai guerra en Yemen, que lle dan polo cu aos morenos. Ao final é Arabia, en Afganistán, en calquer sitio. É polo de sempre, ao final é porque ti ves as noticias e ves xente que dis ti, hostia, isto pode ser aquí, porque son blanquitos, tal, rubios. E iso é bastante triste, xo pensas, o sea, é terrible. Home, ves, a John, por exemplo, non lle pasa iso, porque... Mas meto caña porque é o primeiro que aparece, pero non é por outra cousa. Sebas lo tenéis que llevar a un programa especial para sordos. Sí. No, nin para sordos, nin para oyentes, non creo que traigamos nunca. Eso non xa non nos deixa falar. Se poderamos mutear a él concretamente estaría guai. No, ademais esa superioridade moral que ten él non me gusta a min, payaso. Como crees que vai acabar a guerra? Home, pois será que gana Rusia dunha puta vez. Canto antes Ti é o que crees que vai pasar? Que ao final Rusia vai acabar anexionando Ucrania. Non pode competir, joder, en plan... Pero ahora que Ucrania está ganando terreno outra vez a Rusia, que parece que se van replegar... A Putin pareceulle mal, reventaron ali non sei que puente foi, me canció, dixo, botos petardos aquí. Bombardeo civil e xa tomar polo cucha, vai. Bastante Putin? Sí. Eu que sei, tío, estás desactualizado, non? Do últimamente. Non vexo a... Ahora están como negociando a retirada, non sei como quedou. A retirada dos rusos? Sí. Pero as zonas estas que fixeron un referéndum quedan en Rusia. Pero seguramente, claro, o medo que teñen é que seguramente sea para reforzar, en plan, as tropas, para entrenar as tropas que están... Xa, de reservistas. Collendo reservistas e... Pero bueno, isto seguramente sabe máis Lenin Power, así que non nos imos meter moito no tema, que senón sí, no, porque Lenin Power de geopolítica e tal. Temos aquí un experto en geopolítica. Increíble, no, este chat está completísimo. Un diseñador gráfico, vai de todo. Sí. A verdade é que sí, o sea, é un grupo bastante pintoresco. Pero bueno, xa traeremos algún destes que porte ben. De invitados. O tema que íbamos antes, Dime. En plan... A salud mental, tío, hasta que punto, en plan, hai que
darlle visibilidade á salud mental e hasta que punto é que vivimos unha puta realidade de mierda, en plan, non temos acceso a vivenda, condicións laborales de mierda, o sea, non hai progreso, tío. A ver, eu creo que, o sea, como de que sitio estás falando, empezando? De aquí, non? Estás falando de Galicia, por exemplo. En Galicia, España, a zona europea. Occidente. Occidente, estás falando de Occidente. Occidente, sí. A ver, eu creo que nunca estivemos tan cómodos, bueno, sí, na nosa situación nunca estivemos tan cómodos e vivimos tan ben como agora mismo. Creo. Que pasa? Que tamén hai moita comparativa. Rollo, ahora ves todo. Xa. Entonces ves xente que vive moitísimo mellor que a ti todo o tempo. Rollo, sabes, ves como créache unhas expectativas altísimas da vida, de como tens que ser, do que tens que facer, que ao final sintiste menos. Sabes, pero por comparativa. Antes igual era que pasaba un pouco como cada un tiña o seu lugar, e ainda que fora máis despectivo, en plan, sentíaste como perteneciente a un grupo e igual non tiñas como tanta ambición nese sentido. Ahora, se non eres desta determinada forma, sabes, se non consigues o que te propós, digamos, sí, se non eres ambicioso, eres unha merda, basicamente. Que opinas de que seguramente Coin sea... Sí. O sea, non me pode importar menos é que Coin tal cual. E Ibai a puta madre cos pareo os dous. Pero Ti que opinas disto, entonces? Das enfermedades mentales, o sea, de eso, de sí. Hasta que punto ten sentido darlle visibilidade, hasta que punto vivimos unha realidade de mierda. Que non che contestei iso, pero bueno, máis ou menos. No, pero está claro que non sei, tío, o sea, está claro que hai que darlle visibilidade e tal, en plan, sí. Que non sea un tabú, o sea, que ir aos putos psicólogos non sea un tabú e tal, sí. Pero, tío, é que putos, o sea, ti dis que ahora estamos un punto no que mellor estamos de tal, me cago en Dios, teus pais que a túa edad xa te tiñan criado, un piso, tal... A ver, é que en plan, hai moi pouco progreso para a xente xoven, tío, e as condicións laborales, tío, é que antes ti traballabas 8 horas, estabas 8 horas jodidos, pero chegabas á casa, non te, o sea, ao mellor non te rayabas de, puta hipoteca, estáme comendo vivo, non me podo pagar un piso, non me podo independizar. Ahora traballas 8 horas e o resto das 8 horas que non estás dormindo, estás pensando, me cago en Dios, non me podo independizar, teño que estar na casa dos meus pais, no choio é unha puta mierda. Ao mellor antes tamén era unha puta mierda, sería peor, seguro, É que eu estaba indo máis para atrás, sabes? Claro, porque ti estás comparando ca generación pasada directamente. Sí, eu estaba comparando un pouco ca generación de abuelos, bisabuelos, de que realmente, sabes, sí que pasaron moito máis putas que nós. Home, claro. O sea, claro, comparado con nosos pais que foron urdo boom, sabes, urdo baby boom, aí de que todo iba para arriba. Sí. Pois sería hostia, porque con 20 anos xa facías unha casa, casi. Buah, rollo, sí. Bueno, con 20 non, pero con 25, 30 se empezabas a traballar con 16. Tiñas 7 fillos e estabas facendo 2 casas e comprando un piso, sabes? Eso sí que era moi heavy. Pero se o comparas a generacións máis para atrás, sabes, sí que estamos nunha franja da historia que nós, concretamente, na nosa zona estamos vivindo de puta madre, considero eu. Non quita de que podamos ter, sabes, igual as enfermedades mentales é que seguramente haxa máis. Eu creo que ou lle demos máis importancia, ou non sei como dicilo. Despois, hai que visibilizalas, sí, totalmente. Eu, por exemplo, non vexo ben, ou non me parece que aporte nada xente que, imagínate, que sube, sabes, un post en Instagram de estou fatal, chorando. Porque hasta despois banalízalo. É que claro, ao final, sabes, que sentido ten publicar eso? O sea, a mí me parece moi ben que se queres facelo, fágalo sí, tal. Sí, a ver, pero en plan, eu creo que o efecto que ten se repetidamente subes stories sobre ese tema, pum, en plan, non normalizas. En plan, o seguinte paso é banalizalo. En plan, vale. O sea, que non está ben, pero que é o que pasa, no, en plan. Pero ao final é en plan, este ou esta está subindo de sempre. Sí, sabes? Por eso banaliza, sabes? Non lle das importancia ao mensaje en sí, sabes? Como estás tan acostumbrado a verlo. E o peor é que pode estar jodido ou jodida de verdad. Sí, e ninguén che fai puto caso porque estás... Nadie diga, teño ansiedade ou jodísimo. Claro. Bueno, sí. Algún habrá, De feito, a ver, é bastante recurrente, creo eu, que sea por chamar a atención. Tamén é outro dos problemas que hai, parece a min. A ver, pero ao final, se queres chamar a atención é porque algo na túa cabeza che falla un pouco. Algo che fai facer eso, non? Pero sí, é un tema bastante amplio. La sociedade ahora é un poquito de cristal, pois... Sí. A ver, eu sí que o creo, Sí? Sí, eu creo, pero, o sea, estou totalmente convencido de eso. Non estes triste. O sea, digo, en serio, ti non che parece que en general, o sea, sobre todo as generacións que veñen detrás, son moito máis delicadas psicológicamente que nosos pais?
Va, a ver. Ou pensas que non os pais fan fachada? É así tal cual. O sea, que antes foran bueno, en a nosa generación, tío, nós cando íbamos o sea, nós temos 25 anos. Sí. Tío, cando íbamos ao instituto, seguro que hai o mítico comentario que dixemos ti eu ou cousas que fixemos, tal, que hoxe en día sería visto como unha animalada. É impensable, claro, o sea, sí. Hostia, tío, o sea, hasta sabes, xente nova. Mira, plan... sendo directos, en plan, como as cousas como que estaban dicindo do colegio maior e tal, insultarnos entre nenos e nenas ou tal no colegio, bueno, iso era todos os días. Sí, sabes, sí. O sea, nadie o vía raro porque facíamos todo o mundo. Pero bueno, tampouco eso. Neso sí que me alegro que cambiáramos. Claro, a ver, quero dicir que nós fixéramos cousas moito peores non quero dicir que este ben, pero está, bueno, o tema este de que se a sociedade de cristal non sei, tío, a min, tío, o feito de que para ter unha sociedade máis avanzada e tal, pois non se pode decir animaladas ou tal, pois hasta certo punto pareceme correcto, non? Eu estou de acordo co que está dicindo Ceroni de eso, de que ao final estamos sobreexpostos a estímulos todo o tempo, sabes? Que sí. O sea, eso é máis rollo da salud mental, pero sí, 100%, É que ao final eu creo que todo radica niso. E tamén ao final somos máis delicados por ese mismo tema. Porque volvo ao mismo, estás tan exposto, comparaste tantísimo todo o tempo que che crea como inseguridades. Sabes, creache unha sensación de que son menos, sabes? O sea, por que eu non conseguín eso e este sí? No. Ainda que moitas veces non é en real, o que ves en redes ou así, pero é que é super... Tencha que soplar, tío, é que de verdade é un... Pero como faz para que non che sople? O sea, como faz para que che sople, perdón? Sabes, como se soluciona eso? Tío, é que é o problema. O meu objetivo non é ser rico, tío, o meu objetivo é estar tranquilo, tío. Pero o teu objetivo porque igual ti eres así. Pero se non é, o sea, o máis fácil é agora empezan, imagínate, con 8 anos a ver TikToks, a ver, sabes, Instagram, sí, de xente que é hostia. En barcos, e dis, tía, por que eu non son así? Empeza a ver desde pequeno e ao final creache unha imagen mental desde moi pequeno que che condiciona toda a túa vida. Xa. E como solucionas iso? Como sociedade. É outra movida que, bueno, que isto todo é como unha cultura non, unha corriente de en internet, o sea, de memes e tal, de tes que ser super ambicioso, levántate ás 4, traballa, produce, non sei que, si trabajas 8 horas al día, aún tienes outras 8 horas libres. Me cago na puta madre que te pareu, chaval, ti non tuveches no ferro nunca, me cago en Dios. Sí, bueno, esa é outra. É unha puta locura, tío. Eso, tío, seguro que fai moito máis mal que ben, porque rico. O sea, se esas mierdas de consellos de se te levantas ás 7 da mañán e traballas a Cristo, vas te volver rico, eu non sei, a todo o mundo nos sale a mesma mierda de memes e de momento eu ainda non teño ningún colega que este montadísimo no dólar. O sea que aparte ten un efecto negativo, en plan, ao meu parecer. É máis o de conseguir o de que se te esforzas que vas conseguir o que te propoñas é totalmente mentira. Sí, en plan, rollo, que é falso. É o que digo, despois a xente levas un golpe de realidade que flipas. En plan, podes traballar como un negro, ser a repera, facer todo o posible para triunfar na vida e acabar na mierda. O sea que non é proporcional o que fagas ao que consigues. Realmente. Home, en casos que sí, pero ao final é un factor de suerte, de ambiente nos que te moves, de, eu que sei, a mítica frase de estar no momento adecuado, no lugar adecuado. É iso. Literal, É que se non faz ricos, tío. Se non faz nada, xa é moi raro que consigas nada. Pero por facer un moito, non tens por que conseguir nada tampouco. Non cho garantizo. Todos conocemos ao puto mítico señor que traballa a Cristo, que non pasa un momento pola casa, me cae un dios, marcha ás 8 da mañán e volve ás 8 da noite. Sí. Non é rico, tío. E outra cousa é que, joder, agora parece que é obligatorio ser ambicioso. Sí. Tío, eu quero 20 rubias. De feito queda mal. Ou 15. Mira, 15 rubias xa está. Que te vexan como un vago queda mal. Sí. Bueno, os galegos temos ese tópico, o de, por exemplo, non ser ambicioso, ser xente sinxela. Sí. Bueno, pero bastante mal ten, tío. Pero bastante currantes á vez. Quero dicir, o problema é, o sea, a min que me dera traballar unha mierda ganar unha pasta que flipas. Sí. Quero dicir, sería o ideal, e non vexo por que este mal. O sea, o de que o traballo dignifica estes temas é que me parece unha afirmación moi heavy. Tío, a min o rollo este de que se dé fol está ben, pero en plan, nos FPs e tal, das unha movida que se chama iniciativa emprendedora, e que teñes que facer eso en plan, que é para que ti empeces, sabes? A ver, eso é unha medida do Estado en plan para que aumente o número de empresas que hai, sabes, no país e tal. En plan, tío, por que positivo
ten traballar pola túa propia conta, o sea, na túa propia empresa. Claro, que ganas moita máis pasta que tal. pero... O que ten que facer é que traballar por conta ajena, tío, este ben visto, ben valorado, que teñas os teus dereitos. A ver, para iso hai que ter pensamento colectivo e me cago en Dios. Pero aí xa entramos, aí xa entramos noutra movida nun tema político, claro. Pero mira, emprendedor. O do TikTok, pareceme interesante. O de falar de TikTok, de que che parece a rede social de TikTok? Pero por qué? Porque ten un montón de contenido así super... Non che parece... dark, non? O sea, moi... Ti non che parece un... A ver, eu vou che dar a miña opinión, despois darme a túa. Vale. A ver, sí. Non che parece unha... A mí pareceme unha rede super enfermiza. O sea, moi obsesiva. De que colles o móvil e non o soltas. Que pesado eres, Lenin Power, macho. Tío, baneo aí do puto chat. Sabes? O sea... Ti colles o móvil co TikTok e non o soltas. En plan, son vídeos cortos que non che aportan nada realmente e sirvenche para pasar o día sin enterarte. Dopamina, o sea... É dopamina. Despois intentas ver unha peli e non eres capaz. Tens que, o sea, eu antes ainda vía as pelis tranquilo e tal, pero agora se non vou ao cine ou así, cóstame sentarme aí a ver unha peli todo o tempo que dura a peli e non coller o móvil, sabes? Non poñerme a facer outra cousa. O sea, iso... Eu creo que ben dado por este tipo de modelo, non? De rede social, de todo moi rápido. Sí. Super rápido, como contenido vacío, que che aporta iso, dopamina. Sí, en plan, como super rápido, sabes? Ter un montón de estímulos en moi pouco tempo, tío. Joder, que os putos vídeos de TikTok son, ao mellor, un puto chino... Bueno, un chino, non? Sí. Pero, o sea, facendo... Nada. O sea, cortando un petillo cunha navalla. Sí. E o seguinte vídeo é, pois... eu que sei, cortando unhas plantas. Hostia, non e biches despois montando bloque, o sea, é que non teñen puto sentido, pero pápalos, tío, con patatas, tío. Sí. É o formato, que podes subir calquera cousa que podes facer volver calquera tema interesante. Sí. E a sensación que me dá. Solo por poñelo rápido e corto. Bueno, logo TikTok ten as movidas de que hai un montón de humor negro e tal, pero... Joder. Bueno, sí. A ver, é moito de polla vieja e tal, o sea, ser super hater de TikTok e tal... No, a ver... O sea, eu tampouco... Ao final todos consumimos TikTok, Vos non tedes TikTok no móvil, pero Insta, Reels, Facebook... Os Reels son TikToks. É exactamente o mismo. Bueno, a ver, claro, eu poño o formato ese. O sea, eu refiro ao formato, non á rede... Eu non teño nada en contra da rede social en sí. Pero sí que do formato me parece enfermizo. Sí, é que é enfermizo, De feito, estamos sobreestimulados. Ti non te das conta, a mí pásame polo menos, de que collo Instagram, poñome con Reels, en plan, pasa unha hora, bueno, media hora, e digo, pero que estuve facendo? O sea, en serio, que non vin nada, non me enterei de nada, porque eu que sei, te colles un vídeo en YouTube, ou posto un podcast, sempre sacas algo, sabes? Pero é que ao final dos Reels ou dos TikToks, é tan vacío que non che vale para nada. Perdiches media hora, unha hora. Sí. O sea, é que hasta son malos rollo para o cerebro porque en plan, o sea, acostumbras a un nivel de estímulo que logo, tío, se queres ver unha peli, tal, dis, hostia, faime falta algo. Claro, estou perdendo tempo. É a sensación. Necesito máis, claro. Algo máis. Sí. Eso, tío, con todo, porque, por exemplo, tío, nós, en plan, estamos xogando no ordenador, escoitando música, e eu a veces ainda me poño co móvil na man, tío, o sea, totalmente sobreestimulados, tío. O sea, a ver, ti imagínate, se estás xogando a calquera cousa, entre que carga e non, poste, sácalo móvil, poste a ver, eu poño a ver un cacho de vídeo, non sei que, eso, escoitar a música mentras, o sea, é un nivel de... que tamén afecta o que falábamos da salud mental. Sí, en plan, home, está claro que joder, que ten consecuencias e tal, Eu creo que hasta certo punto estou bastante enganchado ao puto móvil, O sea, eu antes de dormir... Pero quen non está? Xa. No, de feito dixen, creo que estou bastante enganchado. No, creo que hai xente que está moito peor que eu, igual estás pouco, porque eu ainda non te vexo moito, pero, joder, hai xente que non sabe. Joder, porque é o mítico de estás con un colega, tío, eu non miro o móvil pa nada, ou sabes? Pero hai xente que está cos colegas, está co puto móvil 24/7 na man, Sí. Tío, joder, ou ir cenar, tío, non poder estar cos colegas, sabes? Sin coller o móvil un puto segundo é bastante desagradable. Sabes, igual parece así un pouco de polla vieja, pero é verdad, en plan, a mí non me mola estar nunha mesa cenando cos colegas e estar co móvil na man. Pareceme... Xa, sí, é en plan, que importadesme unha puta mierda, sí, William. Claro, total, pa igual estar vendo eso, reels e mierdas, sabes, dándolle o dedo para arriba, é que me parece moi heavy. Aí estás enganchado ao móvil. É que creo que eres das personas que menos atendo ao móvil que conozco. Pero eu antes de dormir sempre necesito así unha dosis de TikTok destes de mierda. Pero aí ten totalmente razón este home, porque igual che falamos
e tardas toda a tarde en contestar. En serio? Ou non contestas. Nah, a ti contesto, che. Va, Ao mellor é unha persona que me interesa. Pero así, sabes, faz un pouco a culebrilla. Despois igual falas dala a 5 horas. Va, tío, porque Que eu teño dúdas do que estar facendo, pero prefiro non preguntar. No, joder, o que pasa é que se me falades rollo, vas a tomar algo ou vas a xogar, en plan, para xogar xuntos. Sí. O sea, se non che contesto, Xa é un no, no, claro. sabes? Buah, pues Despois, ahora cando me vou- apetezca, 4 horas despois, digo, che, sí, métete. Ahora sempre que omitas información vou no tomar como xa como un sí ou un no. Buah, mira, está dicindo aquí o puto pesado de Lenin Power, o puto pesado de Sebas. Non sei se banealo, porque me É verdad, tentou vai. antes a puta cabeza, pero o de TikToks, 5 vídeos de ser tu propio jefe, de Jim Bros. É Sí. literal, en plan... Hai un montón de mierdas. De feito, o próximo capítulo de Lume de Carozo, o próximo viernes, farémolo ás 7 ou que? Sí, claro. Pois vamos facer unha review de memes, tío, para ver como está a comunidade do meme. Porque antes, hasta certo punto, eu creo que dentro de internet a comunidade do meme tal era como para sentirse, sabes, orgulloso, o rollo este de 4chan. Sí, joder. Bueno, non era comunidade como meme. ahora, A ver, ti collías Twitter Nah, pero non era tan... era moi heavy. Ah, tío, antes era humor negro, o que falamos antes, Pero era tío. humor negro heavy. No, pero, bueno, era humor Podías negro decir heavy. literalmente calquera cousa. Va, pero o tono irónico estaba super claro. Sí, eso é Ahora, verdade, non tanto. Xa. É que agora, non sei hasta que punto, non está, é que mezclase que non está claro con que a xente está demasiado sensible, na miña opinión. Que bueno, volvemos ao mismo, oféndenos todo moitísimo. Entonces, o sea, a xente costalle moito diferenciar a ironía do que non é. Se che costa diferenciar a ironía é porque non podes facer ese tipo de bromas tamén. Claro, creo, pero ao mesmo tempo métense, sabes? Se ti a faz, sí que se che meten a debatir, sabes? Rollo, é que como me explico? Non te estou pillando. Claro, a ver, eu se fago un meme, non? Irónico, e se só me contestar a xente que o pillara, estaría de puta madre. Pero Xa. que ao final, como pode meterse todo o mundo a debatir, sempre se mete xente que non se enterou da pataca, que pensa que estou dicindo en serio, e mete unha caña terrible. E ven a cultura da cancelación, que días antes. Xa. Mira, vou te poñer un exemplo ahora que se me acaba de ocurrir. Sí. Era como cando estaba de moda o meme dos dinosaurios estes, acórdate, que eran dinosaurios cunha puta frase super random. Sí. Imagínate un dinosaurio, o sea, un meme deses, non? Sí. De un puto dinosaurio que poña Viva Franco. Sí. E de repente eu poño, Bueno, xa era o menos que había. Bueno, xa, Sí, pero bueno, imagínate, sí. unha Sí. puta animalada así, tal. Viva Franco, tal, eu poñoche Viva Franco, e ti dis, va, Cajide, obviamente, pues, moi franquista non será. Sí. E logo de repente ven un señor de 40, bueno, a ver, que non é por botar hate a xente Xa, maior, bueno, non, xa, pero unha persona de 50 anos. Objetivamente, en estadística... Sí, ca cada cabeza día mellor. rapada, Sí. ca bandeira de España no avatar de Facebook. Sí. Porque imagínate que puxeches en Facebook, Sí. que é ainda máis como de polla viejas a red social, non? Claro. E che pon, viva. Xa. Claro, aí dis, Aí xa se empeza a diluir o tema. Sí. problemas. Que pasa? Por que digo Franco? Sí. Buah, literal, Pa gran vídeo pa historia tamén. Buah, soy falangista, non sabes ese? Sí. Buah, é que, mi má, menudos personajes, tío. Bueno, como o de Viva Vigo. Buah, Anda viva aí, Vigo! o de Viva Vigo anda Vigo, aí, me cago en Dios. Eu creo que no fondo anda aí. Ti dis un perfil dese tipo, non? Claro, tío, en plan... Vendo ese nivel de énfasis deses vídeos de Franco, Viva Vigo, non sei que, hilando un pouco, que che parece ese nivel de fanatismo en calquera cousa? Home, a ver, quero dicir, Paréceche ben? A min ser forofo de Vigo a tope co Celta. Sí. Ese ben, pero o de Franco pareceme un pouco No, peor, pero- porque ser forofo dunha cidade, bueno, pero ser forofo Propóñocho dun con dictador é un pouco máis con jodido, calquera sabes? cousa. O Xa, sea, entendo. paréceche ben que alguén sea tan fanático de algo. Para defender algo rollo isto, a capa, Algo a muerte, a capa sí. e espada, Sí. non? Home, por no, tío. Fora de, volvo ao mismo, das cousas básicas de defender os dereitos humanos, sabes, que non nos matemos entre nós ese tipo de historias. Eso vale, temos que defender todos, entendo. Pero, o sea, ser forofo dun equipo de fútbol, por exemplo, de... A ver, a mí sei, ser forofo está ben, pero ser ultra, tal, xa é como moi... Pero ser forofo de chegar a discutir. Xa. Rollo- A ver, pero discutir está ben, joder. Poder discutir, sí, pero discutir, non debatir. Senón berrar rollo, claro, o meu equipo é a hostia e o teu é unha mierda. Que opinas disso? Xa, no, a ver. Xusto co fútbol ou con outros temas? Váleme con outros temas tamén. Bueno, home, pois, joder, depende, tío, porque eu se me poño a berrar porque penso que a temporada de Troitas tiña que durar un mes máis, pois é porque tiña que Pero durar un mes máis. Realmente Pero eso se pensas logo- é o mismo.
Costa Xunta non teñen puta idea, joder. Pero non che aporta nada. Sabes, quero dicir, sí, ti debatir é un equipo mellor que o outro non che aporta nada, realmente. O sea, ao final é pertenencia, o sentimento ese de pertenencia a un grupo. Pero é que ten a mesma relevancia que se che parece mal que non se alarga a temporada de Troitas. Sabes, o sea, realmente é o mismo. Sí. A ver, a nivel vital. O sea, eu creo que non ten sentido poñerse tan loco por nada. no, porque ao final que carallo vas conseguir estresarte? Eu que sei, tío, en plan... A ver, que está ben debatir, pero ao final crear mala sangre, sabes, que a xente que te rodea por cousas tan banales, digamos. Xa, no, moi absurdo. pero joder, tío, eu casi Irse que te xa vida. Nunca tes un, sabes, por moito que discutas, joder... A ver, tamén é verdade que creo que de media, así por acortar un pouco, creo que a xente que fai ese tipo de cousas, o sea, o seu nivel intelectual tamén de media baixa bastante. Sí, porque... Se o pensas, Sí, o nivel intelectual ou de cultura, digamos, en plan, igual non tuvo como unha educación suficiente como para darse conta de que non vale a pena, sabes? Home, non é por ser porfiado, o sea, pero, joder, a ver... No, pero... un pouco, eu, o sea... Un pouco sí que penso como a ti, non? En plan, que sentido ten poñerte como un puto enfermo polo Celta de Dépor e tal? É que eu tamén tuve na miña época de ser do Celta e decir, puta Coruña, puta Riazor. Pero aparte, eu sei, que creo que todos temos a época reivindicativa, sabes? En algún momento. Non sei como se quita, como se banea unha persona daqui. Cago na puta madre que pareo, que pesado é o puto fulano. Estaba a punto, pero non mires para ele, home, quitámolo. No, me da igual, joder. Me está quentando, é moi pesado o fulano. Poned el mod, sí. O mod para banear este home. Buah, tío, é que eres un puto subnormal, tío. Mira que lle dixen a este, tío, non lle dixemos a nadie que nos moderara, tal. Dixo, malo será, e tal. Pero non para de dar polo cu. Non, home, pero... Pura, Vigo. Eu estou dando o meu voto de confianza de que se vai acabar portando ben. No, porque xa lle din antes un toque, sigueu tocando máis pelotas. Mira, por exemplo, esta persona é unha persona... Asquerosa. Totalmente... Asquerosa. No, fala claro. Este Lenin Power, o que está no puto chat. Moi suave. Asqueroso. Totalmente fanática. Bueno. De certas cousas. No. No fondo... É a superioridade moral que ten. Asqueroso. O peor que ten como persona. No fondo ten bo corazón, pero... É un pouco rabudo, así, sabes? Mólalle a chispita. Molaba máis antes tamén. Sí, eu creo que se porta un pouco mellor. No, de vez en cando fais o rabudo, todos tuvemos esa movida, ese rollo de joder, de ser como moi defensores do que crees, non? Sí, pasou? Sí. A ver, que por exemplo, en política, xa é máis fácil. Por exemplo, política, claro, sabes, posta militar, tal. A ver, eu como militante tal que nunca fui. Pero bueno, sí que é verdade que sempre tes época máis reivindicativa porque, joder, tamén ao final, sobre todo na adolescencia de aí para diante, en plan que é como, aí hormonas a flor de piel, sabes, vou a tope con todo. Sí. Pero bueno, sempre fun bastante tranquilote nese sentido. Bueno, non tes outro tema por aí para sacar desos interesantes que... Temos aquí unha escaleta. Ao final non estamos falando de nada. Estarme liando e tes aí o papel. Vale, pois veña, xa que antes estábamos falando de TikTok, redes sociales, tío, redes sociales contra a prensa, tío. Coméronlle as papas aos medios tradicionais, no? Ti que opinas, tío? Eu creo que totalmente. Sí, o sea, de feito, hasta eu ahora mismo escoito noticias... En plan, bueno, escoito e vexo noticias en redes sociales. É que a xente informa polas redes sociales. Porque é que, non sei, a ver, igual é que tamén podes ver máis e podes como contrastar. É que aí tamén teño sentimentos encontrados. Contrastar en España é bastante complicado. É que claro, porque teño sentimentos encontrados aí. Del país al mundo hai un paso moi pequeno. Claro, pero son medios tradicionales, sabes? Nos medios tradicionales sí, pero... Realmente, o sea, gústame ver nas redes sociales porque ao final ves a opinión de todo tipo. Sabes? Sí. Aínda que vayas, mira, aínda que te vayas... A mí a veces rayame eso, Sí. Buah, tío, ves xente, tío, dicindo putas animaladas, tío. Pero bueno, sí que é verdade que se ves unha noticia vas ver en comentarios, por exemplo, apoiando ou dicindo totalmente o contrario. Entonces como que che crea, a min polo menos, créame ese gusanillo de duda, faime pensar de, vale, o que estou vendo nas noticias é real ou non, e doulle unha volta. Xa. Pero en cambio, se o lera no periódico ou vira nas noticias e collera sempre o mismo como collías antes, rollo, pois mira, compro un faro de Vigo todos os días, sempre vas a estar sesgado polo tipo de noticias que poña a persona que está detrás. É polo tipo de, o sea, é polo tipo de periódico que sea. Sí, literal, en plan, os periódicos está claro que ti, o sea,
xa sea un periódico galego xa vai estar máis sesgado, sabes, pola zona, Sí, pa ben ou pa mal. Sí, sí. Eu que sei, se ves solo TV3, por poñer un exemplo, ou se ves solo a Televisión de Galicia, vai estar sesgado sempre. Entonces, a ver, que iso tamén pasa en redes sociales. Según a persona que publique o tema, vai ser totalmente pa un lado ou pa outro. Xa. Pero sí que é verdad que se é famoso ou famosa, vai haber comentarios de todo tipo, e vale poder... Mira, de feito ahora falando de medios tradicionales contra... Bueno, acaba, se queres. No, eu acabei, que se non se me deixas falar non paro. No, é que interrumpindo aí un pouco, síntome un pouco en plan, cala, ahora vou falar eu. Eso. Dios, tío, este tío é puto payaso, tío. Vale, ese gustoume. Bueno, sí. O comentario foi Chuzur solo lea el grupo Nós. Ese A revista Irmandades da Fala. Se comentas comentarios ocurrentes dese tipo, sí que cho permitimos. Senón, para o seguinte, creo que vai estar jodido. Dios, tío, que puto normal eres, bueno, sabes, tío. Comenta aí. Xa non sei que iba a dicir, puxome de mala hostia. Mira, a Chuzur voulle poñer aquí un... Bueno, non vos rompedes, obviamente, pero temos aquí a pantalla diante, voulle poñer un cartoncillo aí porque non poida ver o chat. E só velo eu é o comentario que me interesa. O rollo este dos burros. Estábamos falando de redes sociales contra os medios tradicionais e tal. Antonio Maestre. Ti sabes quen é? No. Un tipo da Sexta. Bueno, Eu na Sexta era o director ou o subdirector da Marea. O sea, un periódico que, bueno, en teoría é de izquierdas. E cando saleu o rollo de... Pero vexo igual, joder. Joder, porque está... Bueno, No, pero joder, deixo. Sí, veña. Chamolle fillo de puta cada vez que pon Sí, algo, se non minimizo, non hai problema No. Veña, dime. Joder, cando foi o rollo de Ferreras, non sabes o dos audios de Ferreras? Tú Con bastante Villarejo. perdido nese tema. Sí. Tío, pois colleu o puto fulano, o sea, un Sí. periodista que en teoría é como de izquierdas, marxista-leninista e Sí. tal. E claro, cando saleu todo eso, el, en plan, traballa no programa con Ferreras e tal. E dixo, no, bueno, me voy a ir de La Marea porque la imagen, bueno, las críticas y tal están dañando mucho a mi periódico, La Marea, no sé qué. Pero tienes gilipollas, me cago en Dios, o teu puto jefe está falando con un puto comisario que está imputado por polar de Dios, polar de Dios. O sea, un comisario que dixo que en España existía a sección Pi que era para matar, o sea, para facer desaparecer xente. Sí. O sea, a ese nivel. E dixo, claro, o movimento lógico aí é, claro, deixar en plan, quedaste no programa de Ferreras e deixas o periódico. E a justificación que dá él é, no, es que yo quero seguir trabajando. Pero me cago na madre que te pareu, pero nin que fores un puto albañil, o sea, porque eso, se teu pai está mal na puta empresa e ten que currar, pois a vida é unha puta mierda, non queda outra. Sí. Pero él é un puto periodista famoso, en plan, que cojones, que puta justificación é, no, eu quero seguir traballando, me cago en Dios, yo. Ao final é un pouco para estar para seguir subido na pola. Sabes, é un pouco xa é unha cuestión de estatus, sabes? Nah, tío, é por eu creo que manter o ten que estatus ser por pasta, tío, ten que ganar un montón Bueno, de claro, pasta. chámalle tío, como queiras, ao final a veces é por estatus social ou por estatus económico, pero é que hai moita xente que fai así. Mira, diría aí Sebas, que va a ser marxista-leninista el pavo si é socialdemócrata que el PSOE. A Sexta é bastante do PSOE a muerte. En plan, pero rollo que se lle vai a flapa, tío. Son do PSOE, pero da andaluza, tío, de Susana, como é? Susana Díaz. Va, tío. A ver, eu a verdade agora tampouco nin podo opinar moito porque fai un montón de tempo que non vexo a tele. Xa. O sea, de feito o último que vi na tele foi o programa de Calleja de Volando, foi. En plan, pero acabei no de ver na página de 4. Non, tío, eu non sei cantos non me interesa moito. Levaréis en ver tele, unha puta locura, A min rállame un montón. Aparte, é como moi enfermiza. Está moi atrasada, tío, en internet, eso que queres, cando queres, sen anuncios, Sí, tío. é máis, é como moi obsesivo no sentido de que, eu que sei, empeza... Que che digo? O tema do COVID ou o tema de Ucrania só hai eso. Sabes, que me parece ben que o informen. Sí, claro. Pero que pareceme obsesivo que só haxa unha cousa nas noticias e que repitan en bucle todo o tempo. En casi todas as cadenas, bueno, cada unha dicindo a súa maneira, claro. Pero que cánsame un montón. A ti non che satura un montón a cabeza estar vendo eso todo o tempo. Sí, joder, cando, o sea, ao final, xa é o que falamos antes, tío, cando algo que é así tan jodido o repiten moito, creo que hasta certo punto, tío, o humano adaptase a todo e o que dicíamos antes, acábalo banalizando, en plan, Sí. va a guerra en Ucrania, va. Outro día máis. A Sí. min é a sensación que me daba, que ao final faime efecto rebote, acábame cansando, como están dicindo. Non lle fago caso. É iso, o que diste, non, guerra en Ucrania, morreron non sei tantos, en plan, bueno, pois mira, outro día que morreron outros tantos, como se chega un punto que me dá igual se din que morren 100 ou 2000. O sea, non me afecta realmente. Non é o mismo como cando che chega un primeiro día e che din, sabes, o sea, que está ben que actualicen, porque joder, hai que estar informados. Pero pareceme obsesivo. E parece que non pasa outra cousa no mundo.
Xa. E outro tema, que che parece que sobre todo nos medios sociales pasen máis noticias malas que boas? O morbo do malo, o non? morbo do malo. De que é máis impactante o malo Sí. que o bo. Eu que sei, tío, o bo ao final que é algo bo na sociedade, en plan, eu que sei. Pois que alguén creou unha asociación de axuda para algo, que, sabes? Noticias deste tipo. Hostia. Por que nos importa máis, sabes, os dramas que as cousas boas? É curioso como funciona o cerebro. Xa. Tío, eu en plan, bueno, isto despois tal, pero un inciso aí en plan, Sí. eu miña tía en plan, o sea, pues, tiña unha amiga que tiña un fillo e tal, e dun día para outro o fillo parou de falar e tal, sabes, levaron ao psicólogo e tal, e non sei que, ao final a movida é que el tipo, sabes, vía as noticias e tal, e quedaba flipando, chaval, en plan, do mal rollo que lle daba, o chaval parou de falar, en plan, Mi macho. a tu disgusto, flipa, Claro, Joder. logo seguía vendo as noticias e o tipo, claro, dicía, isto é unha puta mierda, en plan, pero que mundo é este? É que tal cual, o sea, ao final xúntase que ves as noticias con que ver nas redes que todos os máis putos amos que a ti, sabes, é que é unha sensación terrible. Parecemo. Sí, no, joder, é que é un mítico. Pero bueno, realmente o mundo é unha mierda, O sea, Sí, quero a ver. decir, vale que as noticias en plan como que eso, que teñen como tendencia ao negativo porque Sí. non é que venda máis, pero é máis impactante, non? Quédache máis grabado algo negativo. Sí, pero realmente sí que parece... O sea, que eu creo que desde o noso punto de vista... Non sei que estás... Sí, a mi abuela le dijeron en lo de la neurología que no podía ver las noticias, tal. Que sí, tío, que o mundo é unha puta mierda, No, é que en plan... é totalmente así, tío. Aparte, eso, como que parece que sacan como morbo do que está mal. E A min canto está máis me malo, ofende un máis pouco. impacta, máis tal. Sí. Tío, das noticias, joder, en Ucrania tal, o outro día, sabes, o mítico que estaba na puta aldea, tal, e a tele posta na cociña, tal. Sí. E sacaron unha escena, me cago en Dios, dunha bomba tal, e ali ao lado había un puto tipo esmajado. Sí. Ou ver como tiran cadáveres ás Sí. fosas, tamén se ven nas putas noticias na tele. Tío, Sí. eso é super bizarro, cabrón. Sí, Me que- cago en Dios, espera que nin en The Walking Dead, No, joder. no, o sea, no. que puta locura. E ao O sea, final capan por outros sitios e deixan iso aberto, sabes? O sea, non sei hasta que punto. xa, hostia, tío, que... Despois penso e digo, está ben que o enseñen. O sea, por outra parte parece ben que o enseñen porque ao final é o que pasa realmente, sabes? Sí. Se ti che comentan solo en cifras, realmente ti se che din nas noticias. Vale, acaba de haber un bombardeo de civiles en Ucrania e morreron 100 personas. Quedaste como, Xa, vale, non che impacta tanto, pero... dis ti, eu non sentín a bomba, non son de Ucrania, non me sinto tan identificado con esas personas, non? Pénsalo un pouco fríamente. Pero se che poñen as imágenes, o que dis ti, dun tío, sabes, ali, con un miembro amputado, esmagado, tal, vai che ser moito máis heavy a visión que realmente se non o ves. Entonces, que pasa? Que iso por demasiado tamén gástalo o primeiro impacto ese, non me Sí. sirve para nada, ao final acaba sendo un morboso. Joder, bueno, dixo aí Palusilla en plan... E que noticias buenas van a dar? A ver, eu creo que realmente sí que hai moi boas noticias. Que pasa? Que tampouco non teñen É que, interés, tío, eu creo porque que non che temos cambian tan- a vida. Mira, temos tan interiorizado o chip este de que as noticias teñen que ser malas que eu ahora mismo, en plan, fago o ejercicio de intentar imaginar que noticias positivas poden dar nas noticias, Sí. tío, ocúrreseme cero, literal, Pero porque tamén eu creo que temos como un pensamento moi negativo. Rollo, ti non acabas o día e se che foi ben o día pensas, oh joder, pois que ben me foi o día, rollo, oh, que agradable estuve, en plan que ben no pasei, todo de puta Xa. madre, soubome moi ben o café, sabes, rollo, que ben no pasei falando con esta persona, ti non pensas eso. Sí. Pero se che pasa ao revés, se che pasa algo malo, sí que te rayas, e valo macerando. Normaliza lo bo e magnifica lo malo. É que, sempre. pero totalmente. Sí, Entonces sí. eu creo que nas noticias ao final as noticias están feitas por personas. Entonces Sí. pensan igual. É ese o tema, pero iso pensas é bastante enfermizo. De feito, eu creo que deberíamos derivar un pouco os pensamentos a coller un término medio. Tampouco vas a ir aí de happy, de, buah, que maravillosa é a vida, que tal, porque tampouco é así. Porque despois tamén cando te levas a hostia, lévala o doble. Eso Pero pasa. joder, chegar a un término medio, porque senón tamén é super depresivo. Estar vendo todo o tempo desgracias, que a xente che fale de desgracias, porque aparte pasa unha desgracia, o primeiro que fai o que chega ao teu lado é comentarcho. En plan, bueno, joder, sabes, mira tío, que pasou, e a ver Xa, que vai ser de nós e tal, en plan, tío, a ver, relájate, sabes? Pero eso, por exemplo, aquí nas parroquias ticando... Bueno, Iso é nas moi aldeas, galego, sí, iso é moi galego. Joder, o sea, o mítico de nas aldeas que morreu, morreu
Juanito da carpintería de tal, bueno, meu pobre, non sei que, Sí, era sí, moi sí. traballador. O de este rollo que temos na cultura de, buah, que era moi traballador, Sí, sí, bueno, non é increíble. paraba. A mí esa frase que me mata e reventa En ao plan, mesmo como tempo. se justificara de algo, sabes? Como se fora un mérito. Mira, eu o sea, que claro que é un mérito porque, bueno, Bueno, seguro mérito que no seu depende tempo, como- fai 50 anos. Claro, era superimportante. Era a polla, sabes? En plan, era moi traballador, non era un mangante, non sei que. Iso falámoslo moitas veces, tío. A mí importame que seas boa persona, sabes, que teñas principios en plan, bueno, eso, importame que seas boa persona, non me importa que seas moi traballador ou pouco. O sea, é que hasta me ofende un pouco, porque Xa, ser que- traballador é bo. Porque a xente se valida a través do traballo. É que, ao final, Xa. iso é como un pensamento moi moi industrializado, non? Rollo, hostia, sabes, canto máis traballe, mellor persona son. Xa, E aparte sí, iso, sí. que a veces morría unha persona que era unha fillo de puta, sinceramente, decía, pero bueno, verdad que xa era moi Sí, traballador, sí, sí, era moi Es- traballador. fixo moito por vida, sacou a casa adiante, en plan, a ver, era igual o tío era un fillo de puta, que máis dá que fora traballador, que ganara pasta e que tuvera un casoplón? O sea, que importancia ten iso? Para mí Xa. ningunha. No. Se eres mala persona, que che den polo cu o teu traballo. Tío, Que me estás contando? Ese rollo de mentalidad, tío, non está tan superado, en plan, Que vai hai estar moita superado, puta no? peña que se valida no traballo que flipas. E en Galicia pasa moitísimo. Sí, En Galicia, sí, entre o pesimismo e ese tipo de pensamento, hai xente moi ceniza. O sea, que a min reventa bastante. A ver, o que pasa é que nós aquí eu creo que tamén temos un pouco de complejo de irlandés, Xa. Porque o inverno aquí, tío, A ver, sí que é verdad que- malla. É bastante depresivo. Ver, o sea, Cago en Dios, que botas este un oscuro. desespero sol, Sí, sí. Estás ás 10 na calle e de noite, tío. É como Se teñer tá jornada, nublado, se ter jornada partida, xa te cagas vivo, porque levantaste de noite e deitaste de é noite. que tal cual. Parece que non faz outra eso é cousa na normal, vida. non? Pero, sí. Bueno, sí, pero xe nos entendemos, non? Sí. Entras a traballar de noite e sales de traballar de noite. Tes tamén. 5 horas de luz. Sí, O sea, é básicamente. unha puta mierda, Eso é moi tío. depresivo. Buah, Por eso entendo que antes, a ver, que antes sí, a xente non teria que facer, sentarías ali na lareira a falar e falaría de gracias porque era o que lle apetecía. Pero ahora demos máis cousas, tío. Antes as vacacións, joder, no, bueno, isto xa estamos falando rollo agro, super profundo tal, en plan. Bueno, pero non é tan raro que pase aínda. Xa, claro. Pero bueno, quero dicir, antes no inverno, en plan, nas aldeas era... Para eles eran como as vacacións, porque ao menos horas de luz traballábase menos, porque se achara a oscuras non se acha nadie. Sí. Entonces era por eso. E no brao ao revés, como había un montón de horas de luz e se facía de día ás 5 da mañá, bueno, ás 5 non, pero ás 6, Sí. sabes, a mallar a Cristo, e había que facer a erva, as hortas, todo. Bueno, Pero Cóntame. Como vai iso? Ben, temos así ahora un par aquí de apéndices para ir acabando. xa para ir encamiñando a reta final. Pero se tal hora quedan 10 minutos, conversamos un pouco con o noso chat ou que? Veña, vamos aí. Sacada aí un pouco de Vale, ideas. fica aquí un segundo, que vou mexar, tío, levántome 50 Eu estou igual, así Sí. que imos ter que facer un Pois tándem. vou logo... Imos ter que facer un tándem, veña. E logo aguanto. Vamos lendo aquí o... Vouche coller o apunte e vamos ler aquí algunha cousa do chat. Hombre, vai chegando xente aquí, isto é criminal. Cantos sodes? Estamos aquí dialogando no chat. Que opinas das propiedades? Tú te... Ostra, menudo tema pantanoso, Que hable Natalia, di aquí. Que? Que hable Natalia. No, eso virá para un capítulo especial. Ides aburrir a xente. Non, home, non. Bueno, isto sí que nos van a aburrir a nós, que xa deberíamos de ter a mitad deles baneados. Cantos están mirando? Ahora somos 13, había 16, 18, andaba por aí. Moi ben, logo. Non abras eso, que se escoita o ruido todo. Oh, que poden colar por aquí? Bueno, pero aguantaste un pouco. Ves, é que xa nos veñen a xente externa a joder o podcast. Isto é criminal. Que máis puxo por aquí? Debátele. Bueno, debate da caza. Bueno, que tiña chuzos aquí uns temas moi jugosos, pero ímonos ter que deixar para outro día. Porque me da angustia. Tira tal que se porte bien, pero totalmente. Podéis poner un encuadre detrás. No, isto o house tour facémolo outro día. Bueno, o setup tour, que temos aquí un Cristo montado. Buah, tes
Chuzo, estás aquí uns temas bastante interesantes, para próximas... É que non quero entrar neles porque senón... Váixenos empantanar, imos botar aquí moito tempo, pero pareceme... Estes dous son bastante interesantes, Pero se tal deixámoslo para outro día. Ademais, cando traíamos aí aos nosos colegas, uns biólogos que vamos traer, increíbles. Vamos a acabar ahora ás e media. Así que están botando do estudio. Xa nos están botando, o sea, claro, isto como se fora un estudio alquilado aquí, que estuveramos rateando. É que co fondo gris parece que alquilastes un estudio a todo. Está a caseira, botándonos. Bueno, chavales, que vos pareceu máis ou menos? Que opinades? Eu vou vos ver, Bueno. non teño Twitch. No, pero pensei, joder, ou fai unha cousa ou outra, pero Deixo vos en directo, a ver. Veña. Cago Dios. Quanto vai durar isto? Pois ti, mira, tiñamos pensado hora e media. De 7 a 8 e media. Non sei, non, por aí. Non sei que vos parece. A ver, joder, hoxe o primer capítulo, pim pam. Bueno, primer capítulo, a primeira vez que facemos streaming, entonces. Claro, a ver, ao final é un pouco para tantear. Vos dade ideas con sentido, por favor, se mellor que non fale é que só me sale Lenin Power, joder. Mellor que non fale Sebas é así. Meted secciones, joder, bueno, sí. A ver, o que xa tiñamos pensado, de feito temos aquí creado para facer sección de noticias, sección de memes, bueno, así un pouco. Sí. A ver, o próximo capítulo xa te digo, vamos facer aí reviews de memes a Cristo. Claro, isto ao final é un pouco de tanteo. Joder, sobre todo que vayan ben os micros, que se oia ben, que máis ou menos estemos ben encuadrados. Por iso, vos se vedes algo extraño, pois decidiu, pero eso, poder ser constructivamente, que vos conocemos. No, bueno, porque destructivamente, cuidado que eu sei onde vivides casi todos, Isto parece interesante, máis tema de fútbol, coches e chicas. Hai que ir aos temas importantes, os coches. Sí, ao final, mira, eu creo que aquí as chavalas, é que aquí ao final o target son chavales de, sabes, de 20 a 30 anos. Sí. Heterobásicos, entonces, claro, hai que falar do que hai que falar. Do rally e de pouco máis. Xa arrancaron todos, xa están dicindo aquí, el problema del fútbol es que si fallas... Bueno, que jodes a 10 tíos como mínimo, que tío, no tenis non. Pero tío, eu cando xogaba nun eu creo que é máis presión. No, olvídate, porque cando xogas nun equipo, tío, se son xente normal, aínda que fagas un fallo, tío, nadie che vai dicir, tío, perdemos este partido pola túa culpa ou hoxe xogaches fatal. Sí que cho van decir. Que dis, tío? Que sí que cho din. Eu xoguei ao fútbol na puta vida, tío, a ver, eu xogaba no Callobre, me cago en Dios, porque no Callobre ti xogaches máis o fútbol que a min, pero aínda así, o sea, a min sí que me daba a sensación desa presión. Ou aínda que non cho dixeran, insinuaban cho indirectamente, sabes? Joder, nunha competición de triatlón, aínda que quedara de último, sotábamos collóns, ninguén me iba a dicir nada. Xa, pero perdes contra ti mismo. Me dixeron que non lle gustaba ir máis ao fútbol porque o entrenador se insultaba moito e como que os machacaba un montonazo. Por generación de cristal. Generación de cristal, que estábamos falando. Volvemos a empezar o podcast. Que opinas deso de ir a fútbol e que veña o entrenador e che diga que és tontísimo? Pero eso non se fai, joder. Non se fai. Pero tío, eu fiz 50.000 deportes. Tuve 50.000 entrenadores e na puta día. Iso está moi orden do día, no fútbol. Home, agora igual menos, agora un pouco, agora igual un pouco. Tío, que non, tío, pero que nin un juvenil, temos que traer este home para falar de fútbol, pero como non teño puta idea, igual tiene que estar calado todo o podcast, entonces vamos traer para falar de fútbol. A Ceroni ou a Virutiño. Ou a Virutiño, sí. Sí. Pois sí. No, a verdade é que, joder, por exemplo, no, de xogar moitos anos rollo fútbol base, eso sí, que yo non. Sí. A ver, é interesante. Xa fora de, bueno, para falar de fútbol é un pouco de todo. Joder, no, por exemplo, el xogou, eu que sei, fases de descenso, movidas así, en plan. Xa para falar un pouco tamén dese sentimiento de equipo, tamén, un pouco de xa non só ao final non é só o fútbol. O deporte como tal. Tío, o que máis mola, tío, do puto fútbol é en plan, pois que no puto vestuario, sabes, ser unha puta piña, levarte ben con todos, xa o que máis mola, joder. Claro, xa é a parte boa. De levarte ben, sabes, ao final facer amigos, sí, é como o sentimento ese de piña. Tío, eu teño chupado palizas e palizas, tío, de verdad que no puto vestuario nunca na puta vida nadie reprochou nada a nadie. Xa. E chupando palizas, pero de chupar 12 goles, Sí, e palizas tamén. En cadetes, non en albis, que é máis normal, non, en cadetes, chupar 12. Palizas tamén chupabas, sí. Sí. Algo de todo. Podéis agora... Está loco ca alergia este home, así que ten alergia o cabrón, é que está todo o tempo moqueando. Pero bueno, porque non se toma o puto té, joder. Xa nos estamos desviando un pouco, así que imos ir pechando por aquí. Seguídenos en TikTok, en Insta, en Facebook, en Twitter, xa veremos se continuamos ou non, pero creado está. Tienes un cargado das redes sociales, eu deixo-te aí que por eso, eu de community manager. Que dar caña, Seguídenos en todo. E vamos a subir ao mellor os capítulos a Spotify.
Supoño que sí, non? Seguramente. Igual, non sei, co vídeo. Vamos probar. Pero subirlos con Porque vídeo, ahora que podes merece a subir, pena. ahora É que podes subir. Se facemos reviews de memes e cousas visuales, pois Claro. sí. Pero se pode subir vídeo de puta madre. Pois veña, nada, chavales. Gracias por vernos, Un saludo, un placer. Moitos besos. Un saludo, parroquia.